Dick e o segredo de Mu. A risa do polvo. Mira! Sí, é Moby Dick! Veña, Romy, escolle unha froita. Fixéchelo outra vez sen pensar. Por que? Collín a que me parecía que non estaba podre. As apariencias poden enganar. Debiches agardar un pouco para examinalas unha a unha. Algúnas son pesadas para o seu tamaño. Iso demostra que están cheas de zume. Outras parecen pouco apetitosas, pero botan un delicioso aroma. Toma, proba esta. Oh, Satia, que ocorre? unha mensaxe de Moby Dick. Outra pedra sagrada. Agárdanos na Polinesia. Lémbrate, Romy, que en vez en pensar é como se fose cego. A Polinesia! Aí está Moby Dick, exactamente onde esperaba atopala. Significa iso que hai un tesouro de Mu por aquí? Non hai motivos para dubidalo. Espera, que é o que pasa? Baixade a lancha ao mar. Mirade! Quen son? Que estarán facendo aí en riba? Vistes? Como subirían ata lá arriba? Vale, a miña técnica de aterraxe é un pouco peculiar, pero no que se refire ao destino, dei no cravo. Un precioso ceo azul, a lagoa turquesa, isto é Hola. cheira a polo asado. Lume! Ai! Dádeme auga rápido! Axiña lume! Rides vos de min? Pensades que son unha especie de artista de circo? Pois que saibades que son un paxaro xamán, o último da miña especie. Mira. Son tía Toru, o nacal dos Taanea. Eu son Romy e veño pola pedra sagrada. Oístes? O neno da profecía, o neno da memoria. Debes demostrar que é realmente quen estábamos agardando. Tes que pasar a prova. Seguídeme. Ei, capitán, esos son Romy e a súa amiga. Gustaríame saber como poden viaxar tan rápido. Intal Dahur, Sake Workmaniar, Balmeguan Ipahani Dahani, Kaya Tanak Dagob Kumiar, Hana Dahima Ulai. Ola, iso é maxia. Por unha vez tes razón. Ves a gran porta, Romy. A pedra sagrada é a proba que debes superar. Así que entres, a auga vai volver caer. Cando se poña o sol a ser imposible sair. Estades seguros de que isto é boa idea? Teño un mal presentimento. Romy, mira. Os que fixeron isto chegaban de Mu. Pero isto que ven sendo? Un pazo? Un templo?
Sexa o que sexa, a limpeza non me convence. Fixádemos en todo este lixo. O chan esvara, está pegañento. Zu, estás ben? Rompiches algo? Mirade onde poñede los pés. Ai. Marchan. Seguídeme. É Moby Dick. A cava está na illa. Acá, aquí. Socorro! Ah! Axudádeme! Oístes iso? Socorro! Que alguén me axude, por favor! Ven dali, vamos. Axudádeme! Por favor, socorro! Berra o que queiras, bonitiña. Ninguén te pode oír. Chora canto queiras. Vas precisar máis ca iso para conmoverme. Esta é a miña prova. Oh, para conseguir a pedra teño que liberar esa rapaza tan guapa das poutas dese terrible monstro. Pareceche guapa. Moito. Iso non significa nada. Se cadra está aí por unha boa razón. Unha rapaza tan guapa como esa, imposible. Ademais, o outro tipo é ben feo. Seguro que a secuestrou. Veña, teño unha idea. Este lugar é perfecto, un pozo. A auga a suavizar a caída. Ai, sabes lo que tens que facer, Zu? Non podes fallar. Non fagas esperar esa fermosa princesa. Ei, estou pensando na pedra. O tempo acaba cando chego o solpor e este lugar vai quedar asolagado. Canto antes saiamos, menos posibilidades temos de afogar. Oh! Ei, ti, cousa fea! Que pasa? Quen és? Que queres? Ei! Volve aquí! Volve! Ei, espera! Escoita! Sorpresa! Ai, que é isto? Ben feito, agora imos liberar a rapaza. Non! Non o fagas! Non o fagas! Meu Salvador, estaba agardando por ti. Chámome Romy. Veño Pola pedra sagrada de Museino. Son a princesa Mahurani. Vou-te levar ata a pedra, ven. Hola, eu son Satia. Por se lle interesa a alguén. Oh, teño os pés mollados. Afundímonos! Rematache xa. Dixen que silencio. Sinto, xefe, é esta humidade. Silencio. É que esbarei, xefe. Hola! Hai alguén aí? Hola! Oístes iso? Quen és ti? Que fas aquí? Queren liberar a Mahurani. Compre detelos o máis axiña posible. Eses rapaces están en perigo. Eses rapaces? Un neno e unha nena con unha especie de papagaio. A princesa Mahurani vai nos levar á morte. E logo por qué? Iso non nos importa. Lévanos ata o tesouro de Mu. Pero só o neno da memoria pode que sodes vos. Os malos, home mono. Así que fai exactamente o que che digamos. Por aquí, xa case estamos. Grazas, Mahurani. Por certo, Mahurani,
Non nos dixeches porque estabas encerrada. A pedra está ali, do outro lado. Hai un camiño polo fondo do estanque. Podemos atravesalo. É Moby Dick. Di que teñamos cuidado coa muller polvo. Pero que... Este non é momento de se bañar, eh? É demasiado tarde. Non ides escapar de min. Corre, Satya, vole! Oh, non, socorro! Agarda! Xa vou, xa vou! Teño! Aguanta! Eu non fixen nada! Fíxese niso, capitán. Léveme o demo. Son perlas. E son enormes. Socorro! Mahurani, eses pobres nenos. Mahurani. Vale, Romy, volvémonos encontrar. Temos que axudalo, xefe. E iso por qué? Non son máis cons nenos. É que? Iso daríalle moi boa imaxe, capitán. Sabes que non pode importarme menos. Romy é como un fillo para vostede. Fala por ti. Necesitámolo para encontrar máis tesouros. Por fin me convenciches, vello tolo. Isto vai na calmar durante un tempo. Estades ben, estades feridos. Debolle unha desculpa, señor. Cometín un erro. Xa sei, a miña cara bonita. As aparencias enganan. Mahurani é tan fermosa. A muller polvo utiliza a súa beleza para levar as súas vítimas ata a auga para afogalas. A súa beleza é a estupidez dos rapaces que non pensan antes de actuar. Se fose por ti, pasaríamos todo o tempo pensando. Ese non é xeito de conseguir as E pedras. falando da pedra, por que non imos por ela? Está nunha desas xerras. E nas demais? Hai perlas. O que? Non tan rápido. Se escolledes unha xerra que non conteña a pedra, a fervenza vai fluir aínda máis rápido. Estáme deprimindo toda esta auga. Pero esas xerras son todas idénticas, como escollemos? A auga está subindo. Non temos moito tempo. Non che sei, Satya, non che sei. Deixades a bella pedra. Collemos as perlas e andando. Ver non serve de nada a menos que pense, Romy. Aprende a observar. O que ves pode ser a chave do que está oculto. Sei, non xa está. Mirade, as xerras parecen iguais, pero non pesan o mesmo. Algúnas están máis afundidas. Sábese polas liñas vermellas.
Claro, igual que a liña de flotación dun barco. Exacto, a xerra que só contén a pedra sagrada é a máis lixeira, na que hai visibles máis raias vermellas. Sí! Sí! Así que a máis pesada é a que ten máis perlas dentro. Esperen, capitán! Agora o baixamos de aí. Por aquí. Non, nenos. A miña misión rematou. Salvádevos. Veña, non temos moito tempo. Onde está ese polvo do demo? Non podemos sair por aí, a corrente é moi forte. Hai que retroceder, axiña! Estáse movendo algo aquí abaixo. Onde? Cara onde? Non quero morrer! Son moi guapo e demasiado novo! Moby Dick, axúdanos, precisámoste. Hai outra saída, un túnel debaixo da auga que conecta coa lagoa. ¡Ah! ¡Teletransporte! ¡Teletransporte! A auga é salgada. É auga de mar. Notades iso? Hai unha corrente cálida, debe vir da lagoa. Temos que seguila. Vamos, ¡Preciso oxígeno! Estou quedando sen forzas! ¡Ai de min! Ai, vou ver a luz do sol outra vez só para morrer! Que traxedia a morte dun semideus! Moby Dick! Está loitando contra o polvo. Gañou, sí! Moi ben! Viva! Sí! Así que derrotaches a Mahurani.
Realmente é o neno da memoria, o último supervivente de Mu, o que vai traer a gran herdanza á humanidade. Non pretendo interromper, pero temos un longo camiño, sabedes? Este lugar acaba comigo. É tan pouco digno. Adeus, nenos. Vamos, tú! Ai, polo gran polvo. Pensei que non o conseguiríamos. Non me volvas mencionar os polvos nin as luras. É unha mágoa o das perlas. Isto aínda non rematou. Veime vingar. Unha antiga lenda fala da princesa Mahurani. Era unha auténtica princesa. Era unha princesa ruín e egoísta, tan celosa que enviou todas as rapazas novas ao exilio para que a súa beleza non tivese rival. Os homes máis novos fixeron unha ofrenda á deusa do mar para que castigara a Mahurani. Unha terrible maldición caeu sobre a princesa. Sempre que se metera na auga, converteríase nun polvo. E daquela que pasou? Vingouse. Atraía os rapaces á auga, convertíase en polvo e afogábos. Foi encerrada nunha cela e estaba vixiada por un home tan feo que así non intentaría seducilo. Ata un día en que un rapaz foi o bastante parvo como para liberala. Veña, deixo xa, calquera pode cometer un erro.